Buenos días. Benvida á Horta de Cruz. Hoxe vamos fumigar os tomates. E mire, xa teño aquí a hoja que ten que estar en reposo para fumigar. Se non sabíes, tamén xo digo. Ai, a hoja sabía. Ten que estar 2 días en reposo. Bueno, pois como o leite da vaca non teño, pero teria que ser leite de vaca. Ainda que hoxe de vaca non ten aire. Eu boto mitad pola mitad. Mita hoja e mita leite. Esa vai ser a insecticida? E este vai ser a insecticida. Ai, nunca eso, hein? Pois valo aprender hoxe. Isto é ecológico. Isto é ecológico. É unha cousa, se for de vaca, sabes que teria de ventaxa con isto? Pois teria de ventaxa que a grasa que ten o leite de vaca non ten este. Este sería de vaca algún día, claro que sería. Home, pero se foi de vaca, desde eh? O momento que está 3 meses que non caduca, que non ten nada, algo ten, non? Unha química, bueno, pois. Se fora de vaca, esa grasa que ten o leite, esa grasa, crea sí. Unha película aos tomates que non lle deixa entrar a mildo. Uh-huh. Entonces, eso é moi importante. Así que, vamos alá. Vamos. Veña. Bueno, vamos a empezar a fumigar. Isto xa sabedes que é para amildo, xa sabedes como hai que facer. Sabedes? Sulfatar ben as flores, sulfatar ben os tallos. Que iso é importante, eh? Ai. Moitas cousas aprendemos, eh? Ah, que sí? Pois sí. Por que? Pois hai cousas que sulfatar con leite. Sulfatar con leite. Podes sulfatar unha vez con leite e daqui a 15 días sulfatas con ortigas. Con a hoja de ortigas, eh? Oh, ortigas a hoja tamén. De ortigas, para fumigar os tomates, ten que estar 2 días a almacenar. O que é para sulfatar, eh? Para fumigar así. Se o queres como vitamina para a planta, déixalo 4 días. Cheira que apesta, eh? Ahora, as cousas para arriba salen con unha forza increíble, eh? E fijaste? Fijo. Nunca esto vin. Porque eu esto chamo de natural, o ecológico, os ecológicos sulfatan con cobre, eh? Estes están, madre mía. Quen te enseñou a ti este preparamento? Pois este... A ver, a xente máis vella, ainda que eu non son nova, a xente máis vella tenche máis saber que os novos, non? Os novos teñen estudios, pero experiencias teñen poucas. No mundo da terra e así de moitas cousas. Por exemplo, eu a mamá nunca isto yo aí, tampouco. Tampouco. Pero falei con xente máis maior que mamá, e si, sí, efectivamente, fan isto, eh? E sabes que os tomates hai que quitar os chupos todos, eh? Chupos, ti sabes o que son chupos? Os fillos serán. Este, por exemplo, mira. Este non, este é en vivo, jolinos. Eu vi un chupón aquí. Aquí hai un chupón pequenino, ves? Mira, estes chupós, se nos quitas, pois, chupan esa sustancia toda os tomates. Mira, que cousa máis bonita. Son buenos, sí. Pois non, ai, ves, estes vos, están eh? Cargados de flor, madre mía. Eu non sei, terei que buscar xornaleiros para que coman tantos. Ai, non te preocupes que acá anda Eva tomates. Ai, non. Vai a ver xa para... poden cerrar o súper. Pode vir, me parece, quen quer... Ou non andar ni jus, eh? Porque teño 50 pés, eh? Dios. Postos, así que... Pero que pasa, que hai que fumigarlos de cada pouco ou que? Cada 15 días hai que fumigar, eh? É conveniente. Mira, ou un chupón. Non sei...
Esse não dá tomate? Dá, mulher. Os chupôs? Os chupôs dão tomates, mas então, as semelhantes todas as plantas que tens. Não te os deixam salir grandes. Salem muito pequeninos, muito pequeninos. Porque agora teremos que comer tomates. Tomates e pimentos, e sim, patacas nada. As patacas há que comprá-las. Sim. E não te atreves, porque isto sabes fazer. Eu, para a próxima vez, eu provo. Animas-te? Sim. Bueno, porque eu penso que agora já com o tempo, que já... Pero agora com ver eu já... Penso que já... Que já sabes. Penso que sim, é. Vou isso, aprendendo. Oh, meu, espero que sim. Que pode dizer, bueno, a câmara aprendeu, é? Passa não que a estava, câmara não, não tem cultivos. De, não estava, a mulher não estava de... Do rural, pero sí, sí, colleu ben as cousas. ¿Eh?